compañeiras, é o momento de plantarlles cara, como fixo Alexandre Bóveda, porque nós, o nacionalismo galego, non nacemos para claudicar, nacemos para loitar por aquello no que cremos. E así é como temos que seguir autoorganizándonos por nós mesmos, porque temos capacidade para facelo, temos recursos, temos capital humano, sen tutelas nin leccións magistrais que nos veñan de Madrid a decir cal é o noso futuro e por onde temos que camiñar. En galego, por suposto, porque tampouco temos que pedir permiso para facelo. E, por suposto, sen deixar que outros nos veñan a acabar cos nosos peixes aproveitando augas revoltas, sen dar pasos atrás. Aquí estaría Bóveda e aquí está precisamente o Bloque Nacionalista Galego, porque nós, o igual que a él, xamais traizoaríamos a nosa patria, aínda que nos concedesen séculos para vivir. E esa será sempre a nosa mellor homenaxe. Hoxe é un día de memoria e de orgullo. Orgullo de facer brillar a luz de Alexandre Bóveda e partillar cada unha das súas loitas, cada unha das súas arelas, de celebrar a súa entrega absoluta, a avinza de lealdade e compromiso inquebrantável que nos deixou. Todo o que comezou a construir e que non acadou a ver en vida porque era semente para o porvir. O recoñecemento político de Galiza como nación, a grande batalla do Estatuto do 36, truncada polo fascismo. A organización do nacionalismo nun proxecto político que resurdiu das cinzas e que volveu ondear as bandeiras da defensa da terra, da liberación nacional, da xustiza e da solidariedade. Un nacionalismo situado na esquerda, multiplicado nas loitas agrarias, obreiras, de defensa da lingua e da cultura, nas mobilizacións a prol do territorio fronte a toda clase de agresións. Un nacionalismo con clara vocación internacionalista, comprometido con todas as causas da xustiza e da liberdade, solidario con todos os povos do mundo que son negados e oprimidos. Tamén na nosa terra hai un povo mártir, unha Galiza mártir, obxecto dunha ofensiva brutal dos grandes poderes económicos, unha ofensiva que se manifesta con unha violencia extrema contra o noso país e contra as clases populares. E deixémolo claro, contra as clases populares, auténticas vítimas do espolio material e de dereitos, non ese novo fetiche da evanescencia triunfante, a cidadanía. Que demo é a cidadanía, senón unha trampa verbal que iguala, que confunde, que somete e que asoballa? Non vemos por ningún lado a necesidade de renunciar a determinadas palabras, a necesidade de renunciar a determinadas palabras, por máis que parezan gastadas ou pasadas de moda. Nación, clase, xénero, seguen sendo hoxe ferramentas imprescindibles para actuar na realidade e para transformála en beneficio da maioría. A dereita gobernante en España e en Galiza, herdeira ideolóxica e biolóxica do franquismo, está a desenvolver un completo arseal legislativo camuflado na trampa burda das reformas que pretende derrubar conquistas históricas da clase traballadora como a negociación colectiva ou o dereito de folga. A mesma dereita que se nega a condenar o franquismo, que consinte, por acción ou emisión, vergoñentos ataques á dignidade das víctimas, como da Cruz da Maceira, utiliza a Fiscalía e a Policía para perseguir e condenar a sindicalistas que defenden os intereses dos traballadores. É a mesma dereita reaccionaria e ultracatólica que pretende aniquilar logros históricos das mulleres como dereito a decidiren sobre o seu propio corpo, o dereito ao aborto. Compañeiras e compañeiros, estamos a vivir un momento histórico crucial, un tempo de emerxencia nacional e social que precisa de coraxe e claridade de ideas para facerle fronte. A mesma coraxe e claridade coa que actuou Alexandre Bóveda. O nacionalismo galego, fundamentado nos rexos alicerces dun século de historia, é un proxecto histórico, un proxecto con pasado e con porvir, máis alá das contingencias deste tempo de mudanzas e de vaivéns. É un programa de liberación nacional de Galiza que debe ter continuidade
e forza para o futuro, con identidade e perfil propio, coas actualizacións que sexan e que son precisas neste século en que o mapa político de Europa vai cambiar coa emerxencia de novos actores políticos. O nacionalismo galego é un proceso de transformación, de construción dunha sociedade baseada na equidade e na xustiza social, o que quer dicir que debe estar ao servizo da maioría social e das clases populares e en contra dos privilexios de unha minoría. É un proxecto nidiamente laico e republicano que pula por construir a República Galega, a patria soberana que alumearon xuntos aquí en Pontevedra, Castelao e Bóveda. A memoria de Alexandre Bóveda, a súa vida exemplar e a súa morte injusta merecen que esa luz da nación soberana, solidaria e xusta, siga brillando ata o fin dos tempos, polo ben de Galiza. E vai brillar, claro que vai brillar, porque nós queremos. Viva Alexandre Bóveda! Viva! Viva o exemplo e a memoria da Galiza Mártir! Viva! Viva Galiza Ceibe! Viva!